categoría a posible reforma da lei no recoñecemento dos dereitos sexuais e reproductivos das mulleres. A nosa absoluta negativa a aceptar un recorte na liberdade e autonomía das mulleres no relativo á súa sexualidade e a decidir sobre a súa maternidade. Se non podemos decidir, non somos libres. O noso desacordo con fondo argumental, ideolóxicamente retrógrado e manipulador, co que se pretende justificar a reforma. A nosa repulsa diante do feito de que a vulneración dos dereitos das mulleres sexa o resultado do selo ideolóxico do PP. Por todo antedito denunciamos que a perda de dereitos en saúde sexual e reproductiva poñería en maior risco a saúde e a propia vida das mulleres. Afirmamos, pola contra, que o Goberno está obrigado, de acordo coa normativa europea e internacional, a refrendar a protección e seguridade xurídica en materia de dereitos sexuais e reproductivos. ¡Nos parimos! ¡Nos decidimos! ¡Nos parimos! La lamentable argumentación decimonónica que se alienta como único dereito da muller o da maternidade sen libre elección. Afirmamos pola contra o noso dereito a decidir sobre os nosos corpos e as nosas vidas, nunca de acordo con un prototipo de feminidade que discrimina as mulleres.